Bueno, Luís, ti canto tempo levas de vigilante aí no Hospital de Oza? No Hospital de Oza vai para entre 6 anos e 7. Nunca che pasara algo parecido a isto, entendo, non? Non, houve moitos agresións. Outros compañeros tamén lles morderon, patadas. Por desgracia, é bastante habitual. Como foi o que pasou? Cando van a desayunar sempre temos que estar nós porque por si pasa algunha cousa, non? Cando estou ali empezo a oír golpes e alboroto. En isto que miro polo pasillo final estaban as enfermeiras diante dunha porta. Nada máis asomarme á porta vexo que este paciente está pegando patadas ao cristal, pegando golpes, a ver se rompía a ventá. Sube o compañeiro e dá o apoio para facer a contención. Cando chegou o compañeiro, eu o tiña agarrado pola parte de arriba e o compañeiro dos pés. E foi cando girouse, porque claro, se agarras a alguén pola espalda e estás moi preto del. Foi cando girou a cara e arrancou a orella. Eu non me vira, eu sabía que estaba sangrando, pero non sabía de que era. Acabaron a contención e me dixeron, vamos que hai que facerche unha cura. Claro, me fixeron unha cura e me dixeron, ora vaite para o Chaco. Pero claro, ninguén me dixo que me faltaba orella ni nada, que eu non me enterei. Eu polas caras xa me imaginaba que algo pasaba, pero un dos compañeiros en urxencias foi que me sacou unha foto para que vira o que tiña na orella. Baixou a cirujana de plástica e intentou reconstruir, que ainda non vin como quedou. Dixeronme que quedara ben, pero deronme 50 puntos de sutura. Son bastante frecuentes os ataques de pacientes. Que protocolo existe agora mesmo? Ahora mismo, nós temos que ir a más limpias e reducir a esa persona que está agresiva, unha para que non faga daño a ninguén, outra para que non se faga daño a él. Que se podería facer para que o que che pasou a ti non lle pase a máis ninguén? Pois mira, podía ser eso, estar dous na planta, o spray de pimenta, Podría axudar. Non aerosol, senón o gel, porque o gel vai direccionado solo a donde ti apuntas, non se expande, e así poderíamos traballar mellor. Eu denunciei a esta persoa e despois os sindicatos son os que se encargan para pedir todo o que estamos reclamando. E cando te recuperes, pensas en volver a ser vigilante de seguridade? Ou... Home, sí, eu penso porque a min esta profesión me gusta. Levo moitos anos traballando e me gusta. O que non me gusta é traballar nestas condicións.